Se non hai relevo generacional, non pode sobrevivir. E aquí cada vez queda menos xente. Había aquí en 30, casi en 40 anos, houve 3 rapaces. Os 2 nosos e outro un veciño de diante. A nosa estudiou e marchouse a Londres. E o rapaz, pois, querese quedar aquí. O resto, pois non hai máis xente traballando tampouco, son todos jubilados ou xente maior. Todos se foron. Eu non consigo ver Galicia sin rural. Fortuna!